consellera. Dende que registramos a nosa pregunta fai casi un mes, temos algunha información a maiores que, dende logo, demostra as sospeitas que tiña este grupo parlamentar. O primeiro é que o director xeral do Mar vende a afirmar en comisión que o objetivo é que dentro de 10 anos 80% da proteína procedente do mar que se consuma neste país sexa de orixen acuícola, cual significa pois, acabar cunha forma tradicional de pesca que temos neste país e cunha forma tradicional de marisqueo que temos neste país. Nese camiño, vostedes veñen encaminhándose facendo pouco a pouco pasos que demostran que o seu objetivo é sustituir a pesca e o marisqueo tradicional por grandes instalacións acuícolas que ponen en serio risco a forma de vida das xentes do mar. É tanto así que o seu plan de acuicultura litoral plantexa que o 100% da costa galega é susceptible de ter unha planta acuícola e dá igual cal sea o grado de protección desa costa. É tanto así que dúas visitas, unha primeira de toxera do mar a China, ten que ver con as plantas de plantación de salmón de aquel país e outra a que se acaba de debatir neste Parlamento, que, por certo, é tremendamente extraño que se falen dos gastos dos anteriores gobernos nas súas visitas ao estranxeiro, pero, en cambio, a preguntas deste parlamentario ao goberno, cando se piden os gastos e facturas das viaxes, por exemplo, a Chile, a México, a Xapón, se diga que non foron moi custosas, pero non se diga cal foi o gasto. Pero cal era o objetivo da viaxe a Xapón, entre outros, o presidente? Pois, unha cuestión que a nos ten profundamente preocupados. Vostedes saben que en Xapón houve un accidente gravísimo nuclear na central de Fukushima que ten un punto encima da mesa o perigo que supón a agricultura xaponesa para o consumo dese entorno porque están as augas contaminadas e, polo tanto, a industria xaponesa, igual que outra industria dese entorno, ten posto os ollos nas rías galegas para producir de forma intensiva na nosa agricultura e, polo tanto, acabar con o noso modo de vida. Por iso é a pregunta que nos facemos. Cal é o plan que teñen vostedes para nosas rías unha vez que teñen permitido unha nova instalación de salmón na ría de Noia e se vostedes saben as consecuencias deste tipo de industria nos arreas. As consecuencias son absolutamente brutais. Unha primeira que ten que ver co que se expusimos ao principio a desaparición do noso modo de vida nas rías, pero outra segunda sobre outros dos sectores fundamentais das nosas rías que é o turismo. Porque, dende logo, unha ría sin arte, sin vida, pola que despois de a implantación deste tipo de modelo de industria acabaría coa biodiversidade das rías, acabaría coa riqueza natural das rías, tamén acabaríamos, polo tanto, polo turismo. Están vostedes poñendo encima da mesa unha bomba nuclear nas rías galegas e están poñendo en risco o futuro, non só do sector do mar, sino do conxunto da economía das rías. Por eso, a nosa pregunta é clara, cal é o seu objetivo e que persigue coa instalación desta batea, deste elemento de producción de salmón na ría de Muros do Mar?